Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O smartphone. ¡Stevie! ¡Stevie! ¡Hey, Stevie! ¡Aquí entrou un ladrón! O que? Alguén marchou coa miña colección de receitas de cociña. Non, cambiaina por este teléfono. Como? Veña, canle libros agora. Está todo en Trigonet. Ai, non. Nun deses libros estaba a receita do pastel de trigo da miña avoa. Escrita nun anaco de papel deste tamaño. Ese mesmo. Un papel antigo e bonito moi ben encartado. Sí! E escrito a man. Xusto así. Poñía pastel de trigo da avoa dedicado ao pasteliño especial da avoa. Sí! Onde está? Na miña vida o vin. Stevie, é a única copia que existe desa receita. Leva centos de fornadas na miña familia. Devíchela guardar nun lugar seguro, como a un libro. Axudareiche a buscala cando remate esta partida de Angry Bros. No. Vaya, perdoa. Hola, Josie. Ti quen és? Osmar do apartamento 303. Non estás no meu cerealap, así que non és ninguén. Vou-te engadir ao meu, Xosi. É genial! Publicamos unha autofoto nosa no Instagram. Por min encantada. Mala sorte, saiu unha cousa marrón e fareluda que nos asombrou. Mira para aquí. Enfoca o noso problema, Stevie. Temos que atopar a receita da miña avoa. Xa o fixen, Osmar, a imaxe estaba enfocada. A couga, Osmar, só era unha receita. Ah, non pode ser. Que foi? Panxelina Chelí acaba de facer público que non vai participar na segunda parte de Panléfica, o regreso. Por que non podo engadir a Osmar a cerealap? Non teño a aplicación. Como se descargan O teu cousas? teléfono é unha baguette prehistórica. Xa sei que ten algúns anos, pero aínda traballa. Segundo os meus cálculos, cando se lanzou ese modelo, Max aínda tiña pelo. Ei, que pasa? Ninguén quere falar. Xa estamos falando, Osmar. Ei, Farelo, di que eixo... Stevie, para quieto. É a miña receita de pastel de trigo. Pastel de trigo. Segundo os meus cálculos e segundo os cálculos do meu teléfono, hai 12.347 receitas de pastel de trigo en Trigonet. E mira, Jaime Oliveira ten unha feita con leite. Pastel de trigo con leite, estamos che ben. Tortilla Bocuse ten outra. Pastel de trigo adogué avec poulet. Que noxo. Pastel de trigo con curry. Parade xa. Tras a desaparición da avoa nun pozo, a única persoa da familia que dominaba a receita era a tía Bandet. Ei, Osmar, engadín a túa nai a cerealap. Queres que lle pregunte? Teño que facer algo agora. Genial! E logo tena. Non, pero deu-me o enderezo da túa tía Bandet. Podemos probar? Segundo Google Maps, hai que virar á esquerda. Segundo os meus cálculos e os da señora do GPS, temos que virar á dereita aquí. Un camión cargado de boliños chocou cunha cafetería. Non se pode pasar. Vira á dereita, vira á dereita. Sigue recto, sigue recto. Salta, salta! Que salte. Xogo a Angry Bros. Sigue recto, Osmar. Non vai ben, vira aquí para coller un desvío. Hola, señorita, non a vira nunca por aquí. Por que está tan tesa? Vai por aquí. Deixa a Bigfoot á dereita. Olleti á esquerda. E se lle preguntamos a alguén que non sexa un ordenador? Ei, iso non é queixo. Así me gusta. Míolos automatizados. Non sabemos onde estamos. É imposible, a miña aplicación non comete erros.
A miña fai trampas. Xa está! Bos días, onde está a 423 de pan centeo? Cruzando a rúa. Hola, tía! Polas barbas encanecidas do gran panadeiro. Estás igualiño que cando eras cativo, meu rei. Que mágoa. Esperaba que mellorases algo. Pero non quededes aí parados, entrade. Alégrame moito de vervos. Non teño moitas visitas desde o incidente. Que incidente? Un incendio de nada, meu rei. Salvouse case toda a xente. Ou iso foi o que me dixeron. Alguén viu as miñas lentes? En fin, tía Bandet, se estou aquí é pola receita do pastel de trigo. A receita do pastel de trigo. Quen quere facer unha autofoto? Stevie, para xa! Si, a famosa receita da aboa. A receita da aboa. Ei, non vos movades! Ese non sería un lóstrego. Foi o que pasou aquela vez. Espero que non haxa outro incendio na casa. Por favor, tía, concéntrese como se fai ese pastel de trigo. Pastel de trigo. Sí, de boa gana cho tomaba. Non teredes por aí un anaco. O único que busco é unha receita de pastel de trigo. Unha receita? Que idea tan boa. Escríbema. Antes de marchares, fai o favor. Sabía eu que non ia sair ben. Apetecemos un pouco de té? A min viñame de maravilla. Sí, bótaselle azucre o pastel de trigo da aboa, é certo, xa me vou acordando. Media cunca de... Que alguén colle un lápiz e un papel, rápido, rápido! Cociñase a baixa temperatura remexendo sen parar. Se non se remexe ben, estrágase. Remexe sempre sen parar, estamos? Que anoto agora, tía? O que? Que vai ser a receita? Polas barbas encanecidas do gran panadeiro. Estás igualiño que cando eras cativo, meu rei. Que mago, esperaba que mellorases algo. Parade xa con eses teléfonos que non serven para nada. Nada. Este teléfono que non serve para nada gravou toda a receita. Falas en serio? Non che dixen que o vai da iPhone 6 era algo nunca visto. Pode xestionar 1 millón de aplicacións. O problema é a batería. Falando de baterías, a miña morreu. O mesmo me pasou a min. Descanse en paz. Estupendo. Volvín perder a receita e seguro que ninguén recorda o camiño de volta. Eu guiábamos se me funcionase o GPS. Bos días, por onde se vai a Vila Almorzo? Ves esa estrada? Pois esa non colle a outra. Sigue dereito por ela e coidado, evita o bosque, o ártico, o deserto e a lúa. Estamos. Vides cheos de roña, atufades como se pasásedes por un bosque valorento, unha morea de neve, un deserto abrasador. Que é iso? Queixo da lúa? Coa miña nova aplicación de superintendentes amañaremos isto a xiña. Húmido. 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 Segundo o regulamento da comunidade, os alugueiros non poden entrar no edificio se lles alcatrea o sobaco, teñen mal alento ou atufan a queixo. Xa que logo tes que pagar unha multa ao celote. Son Osmar. Como sexa. Odio os teléfonos intelixentes. Ao final extraviámonos. Quedei sen receita. Puxeron unha multa e atufamos a queixo. Foi un día moi ruín. Un fracaso. Non tanto. Eu subín de nivel no Sangre Broas antes de quedar sen batería. Xa teño o teléfono cargado. Osmar, podemos oír a grabación da receita da túa tía Bandet. Botámolo trigo. Engadimos unha cullerada de trigo integral, outra de xerme de trigo. Mesturámolo trigo co trigo e batemos a masa. Agora, hai que remexer o trigo e bater o trigo co trigo batido mentre remexemos o primeiro trigo ata que teña a consistencia dun pudín de trigo. Seguimos remexendo. Vela, aquí está a miña obra mestra, tal e
Facede como a facía a miña avoa. Desconectade os teléfonos, sentade e gozade dun pastel como nos vellos tempos, cando a xente falaba. Esperade, imos inmortalizar o momento. Boa idea! Vou na colgar en Instagram. Eu vou na subir a Facepam. Unha autofoto cos meus mellores amigos. Wow! Stevie acaba de publicar unha foto. A receita da tía Bandette, con Bob, Lucy e Olivio. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.